flores arredor, nun lugar que está preto daqui. Ven a este mundo de cor, A abella Maya. porque todos agardan por ti. A abella Maya aquí está, con amigos que nunca esquecerás. A abella Maya aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. A abella Maya aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. A viaxe da señora Escarabello Ermitán. Tócache. ¡Achú! Perdiches! Ai, fíxome coxe. Ai, que é ese ruido? Nin idea. Vamos mirar. Non o podo creer. Oh, non. A miña casa. A miña casa. Pobre casiña. Caeu ao chan. Que vou facer agora? Pode vivir nunha flor. Nunha flor? Oh, imposible! Son un escarabello ermitán e só podo vivir nunha árbore. Seguro que pode atopar outra. Diso nada. Esta árbore era centenaria. Ademais, aquí é onde medran os meus cogomelos preferidos. Que vou facer aos meus anos? Non podemos deixala así. Ah. Eu son Maya e este é Willy. Eu son Rosie Escarabello Ermitán. Ten que poder ir a outro sitio. Podemos ir nós con vostede. Pois está meu irmán John, pero hai moitísimo tempo que non o vexo. Pasábamos todo o tempo amolándonos. Onde vive seu irmán? Preto da charca. Willy, podemos ir a axudar a Rosie, non che parece? Xa está ben. Non vivirei aquí 107 anos. Desculpe, pero a charca está no outro lado. Veña, Maya, vamos xogar. Dame medo que se perda. A min da moela. Estou ben. Só estaba estarricándome. Podo chegar eu soa. Non, estou ben. Willy, non o fixo adrede, só que non ve moi ben. Necesítanos. Pero Maya non quere que a axudemos. Señora Rosie, cuidado coa raíz. Estou ben. Non necesito axuda. Está ben. É mellor que continuemos. Eu, por exemplo, non querería vivir con ela. É como un xeneral. Willy, poida que estea mal da vista, pero teño vos moi bo oído. Se segues así, quizáis teña en conta a túa casa para ir vivir. Ai, iso sería moi complicado, porque a colmea é moi pequena e a raíña non permite que haxe escarabellos nela. E a cela na que durmo eu é moi pequena. É unha broma, Willy. Willy, estás metendo contigo. Vou buscar un atallo ata a charca. De seguida volvo.
Este recendo singular. Dime, Willy, ves unha planta ali no curruncho con 6 pétalos cheos de estame laranxa? Sí. Proba e dime que che parece. É unha reseda. De pequena encantábame ese recendo. Non está nada mal. Oh, oh, oh. Ai, non pode ir por aí, señora Rossi. Non vai ver nada. Esta vez estou de acordo contigo, querido e pequeno Willy. Non son pequeno. Ven un trebón. Temos que ir ata a casa de seu irmán antes de que chegue, para non acabar pingando. A vantaxe de ter pouca vista é que non ves todos os perigos. Vamos alá! Willy! Podo pasar eu soa. Isto non é unha ponte, é un tobogán. Señora Rossi! Facédesme facer moitas tolerías. Recórdame cando era nova. Grazas. Veña, seguimos adiante. Podemos chegar. É un bambán. Willy, temos que estabilizar a ponte. Axudámola nós. A ponte está rota. Que imos facer? Dádeme esa enredadeira, rapaces. Aquí ten, señora Rossi. Grazas. Empurradesme un pouco. Chegastes tarde para ver unha bonita actuación. Esta viaxe está sendo unha experiencia moi rexuvenecedora. Vamos, nenos, adiante! Un, dous, paso lixeiro! Oh, vaya, non recoñezo nada. Onde pode estar aquela árbore? Descanse aquí, señora Rossi. Busco a eu. Teño que admitir que teño un pouco de medo, Willy. Medo de que? Do trebón. Veña, estou eu aquí. Claro que non. Dame medo volver ver a meu irmán John. Ese non me acepta. Iso podería chegar a entendelo. Oh, ao mellor prefire estar só. Señor John, está aí. John! John! Señor John Escarabello Ermitán. Chamoume alguén. Canto me alegro de atopalo. Súa irmá Rossi está no outro lado da charca e está o buscando. A miña arma rosa. Que arma rosa? Súa irmá, Rossi Escarabello Ermitán. E agora estás en casa. Oh, miña irmá. Ai, señor, señor. Pero vai a coller, non? Ven unha treboada. Ten unha arrachada. Oh, pobre Rossi. Non, ven unha treboada. Pode quedar na súa casa. Non é que non queira que quede, pero non coñeces ben a Rossi. Gústalle moito a orde e a miña casa está desordenada. Non a podo traer nestas condicións. Seguro que non lle importa. Vou na traer, de acordo? Pequeno e querido Willy, estamos chegando á fin desta aventura. Non son pequeno. Xa llo dixen, señora Rossi. Vou ver se consigo pole para poder calmarme. Mire que flores. Son aínda máis bonitas ca aquelas resesas. Resedas, Willy. E parecen máis saborosas.
Que aspecto teñen estas? Semellan estrelas verdes con pelos brillantes. Parece que están cubertas de resío. Cobertas de resío? Non! Son dróseras! Coidado, Willy! É unha planta carnívora! Ui! Ui! É moi pegañosa! Oh, non! Non! Teño medo, señor Ermitán Escaravello! Dá a man, Willy. Estás ben, Willy? Poida que teña pouca vista, pero aínda teño os instintos intactos. Non é así, querido Willy? Señora Rossi, é vostede estupenda! Oh, hola, Rosy. Hola, John! Oh, por fin. Alguén a quen oio sen esforzarme. Estes son uns amigos que fixen, Willy e Maya. Oh, estou en débeda con eles. Un traballo ben feito merece unha doce recompensa. Entrade, veña. Seguro que hai algo que comer. Oh, que bonita. Aquí vou estar moi cómoda. Non che parece, meu pequeno e querido John?